fin cheguei. Que viaxe tan longo. Canta xente buscando a sorte, pero... Esta non é a sorte que eu traio para o Nadal. A mí é diferente, especial, única. Gustaralles. Hola, vos tamén mires en busca da sorte? Pois claro. Eu xa traio o meu número pensado. Eu non vou dicir o que toca. Ah, este me tocara a mí. Primeiro A e B, Nadal de Cores. Isto é máis importante na vida das persoas. Eu sempre pensei que o Nadal nacía do corazón. Home, canto tempo sin verte, que tal che vai a vida? Bueno, pois tirando, fai un ano que estou sin traballo. E facturas son moitas e os euros son poucos. A ver se este Nadal teño sorte e lle podo dar a miña familia o que se merece. Perdona, acabo de escuchar que estás sin trabajo. Toma mi tarjeta y ven a verme en una. Un trabajo te estará esperando. Moitas grazas, de verdade, moitas grazas. Isto é o mellor premio que me podía tocar. Canto me alegro, amigo. Realmente existe máis que o Nadal. Que contento estou. Xa vexo que hai xente que entende o verdadeiro espírito do Nadal. Que con esta alegría non pode parar. Que continúe coa actuación de terceiro B, cando Martiño tiña ganas de mexar na noite de Reis. Hola, mamá. Hola, fillo. Espera por Dios. Imos te buscar. Espera aí, meu fillo. Cada día. Xa teño ganas de agacharte e dedicarte. Mamá, pero é que mira, ainda non sei, estou no aeroporto, e cando cheguei xa non había billetes. Teño que quedar por aquí. Xa irei outro día, en canto poida. Non sabes cando estou. Que pena. Xa non vai ser nada para mí. Una Nadal sin ti, en fin. Así a vida. Cuídate moito, Minero. ¡Onde lle se me dio! Por fin pude ir con meus pais. Gracias, Dios. Hola, fillo. Vamos ao editorio, que temos tempo de ver a terceiro A, que vai interpretar La tabla merengada.
Ai, Lucas, pobre esta xente que non ten para comer. Esta noite fría sen o calor do fogar, sen o abrazo dun amigo. Dalle algo para que poidan comer esta noite. ¿Sabes, Lucas? Yo no sé si te paro un rato más. Qué bonito Nadal. Qué peces tan bonitos. Nadal es divino. Son. Hola. Hola. Nestas festas temos unha persoa especial que precisa un pouco de calor. Pasa, Fabián. Brindemos por pasar un bo Nadal. Cantas veces soñei este momento. É un soño feito realidade. Ai, a ver se chega a hora de pechar, porque quero ir ao auditorio a ver a actuación de quinto A, que vai representar a aula de Tócame Roque, que me dixeron que era para fartar de rir. Un que aprobou o traballo, unha nai e un fillo que se reencontran. Un que encontrou un lugar. Que ben me sinto. Espera, toda esta xente está a espera de comprar un décimo en Doña Danielita? Que todos os vosos soños se cumpran. Imos ver cal é o número premiado. O número premiado é... Leticia. Familia. Ilusión. Perdón. Amizade. Nunca deixes de crer na maxia do Nadal. A lotería máis importante está a punto de chegar ás vosas mans. A miña misión xa está cumprida. Boas festas. Adeu.